ten aquí, no Ateneo de Ribeira, que é un Ateneo casi familiar, que conocémonos todos ou casi todos. E os que non nos conocemos temos ganas de encontrar alguén con o que podamos relacionarnos. Por lo tanto, realmente é un verdadeiro orgullo ter aquí a Xosé Luis Brea facendo a presentación da súa publicación, que nos vai a deleitar contando exactamente de que vai o asunto, ainda que xa algo xa podemos albiscar, non? E por outra banda tamén para nós sempre un placer ter aquí a Daniel Bravo, que é un home da casa, é un home o que nos entendemos desde fai xa bastantes anos, é un home que con certa a súa idade atende todo o que se lle pide dende o Ateneo e polo tanto eu non quero entrar xa en máis consideracións, polo que deixo que vostedes ricen vexan de que maneira poden solventar este tipo de cuestións que se van a producir agora. Creo que vai a ser fácil, porque se un é abogado e o outro traballa no mundo das humanidades, pois vai ser sinxelo, é bastante doado. E eu, pois, o que fago é retirarme deste aposento e a colocome na primeira fila para escoitalos mellor. Moitas gracias a Dios. Gracias. Bueno, antes de nada prometo, non sei se dicir prometo ou amenazo, con ser breve, porque todo o mundo di neste tipo de datos que vai ser breve, despois non é. Vamos a ver se son capaz. Bueno, para mí, en primeiro lugar, unha satisfacción enorme presentar a Brea e o seu último libro. Primeiro, polo libro en sí, e sobre todo, por unha amistade xa moitos anos, moi profunda, moi intensa, ademais, e que, bueno, cada día que pasa ainda se viva un pouco máis. Bueno, Brea, se hai algo que defina este home é o seu amor polo rural, e sobre todo polo rural ourensán. É un home de campo, militante na ourensaría rural, e iso vai se reflexar de unha maneira moi directa en toda a súa obra, tanto na primeira novela, o Centro Social, como nesta segunda novela, a Linaxe do Demo. Militando rural en todos os sentidos, por exemplo, no sentido gastronómico, non? Brea é un enamorado dos rexóns, dos chicharróns, pero non calquera chicharrón, ten que ser o chicharrón Flor, que é o chicharrón por antonomasia, non? Milita no cocido e de Lalín, como non, milita na carne rechada, milita no codillo, milita no touciño de ceo, e se pode ser de 100 ovos mellor, con un que aparece precisamente na novela, un tocinillo de ceo nada menos que de 100 ovos para 9 personas. Eso xa é, vamos, primeira categoría europea, Champions, vamos. Polas páxinas do libro desfilan os escenarios que son cotiáns ao seu discurso vital, non? Primeiro en Auria, como lle gusta chamar o Ourense, porque que é o nome romano de Ourense, non? E aí aparece, pois, desde o Parque de San Lázaro, a Praza Maior, a Catedral, como non, e tamén, bueno, os povos do arredor, Lalín, que é a súa cuna natal, co Corpiño, a Limia, Vilar de Santos e Santa Uxía de Ribeira, provincia da Coruña, que aparece tamén nas páxinas desta novela, non? Santa Uxía de Ribeira é Guiño, faltaría máis, militante no Porrón durante moitos anos. E, bueno, e como escenario un pouco exótico, a Cuba, a perla das Antillas, ese non tan poético, non? Que aparece tamén como un escenario central
nesta novela, non? Cuba, que é unha terra, se en algúns foros se fala de Buenos Aires como quinta provincia, a Habana non se queda moi corta. E sobre todo para a xente de aquí, de Ribeira, de Pobra, de Boiro. Solamente de Ribeira eu teño recollido os testimonios de 27 mozos que morreron en Cuba na época da independencia de finais do século XIX. Son moita xente, moitísima xente, 27 mozos son 27 dramas, non? Fago este pequeno inciso un pouco para enlazar os escenarios da novela ca nosa presentación aquí. É unha das razóns, esta ligazón de Berea con Ribeira, pois é unha das razóns pola que se presenta este libro aquí, non? Non quero entrar en detalles do argumento do libro, porque o mellor homenaxe que se pode facer un libro é leelo, non? E, polo tanto, non. Pero, bueno, o que si me atrevo a decir é que de Cuba trae cousas máxicas que enlazan cas cousas máxicas propias de Galicia, de forma que esa maxia negra enlaza uns sitios con outros, enlaza tamén cos contos que se contaban nas lareiras de leña, no profundo rural ourensán, tamén aquí, lógicamente, e nada máis. Non quero entrar en máis detalles, prefiro que as cousas máis ligadas á novela pois sean da man do noso amigo Brea. Brea para todo o mundo, é apellido, pero tamén o nome polo que se conoce en todos os sitios. Pois está dicha palabra. Moitas gracias. Bueno, pues moitas gracias a todos, primeiro pola presencia e as amables palabras dos introductores. Vamos a ver, o autor ás veces ten que dar algunha pincelada dos sitios por onde se move, porque vai aparecer reflectido sempre na súa obra. Cando a presentei na liña, dixen que normalmente os seres humanos, todos, temos un sitio que consideramos casa. Ese sitio que ás veces estás fora, vas un pouco, non sei, de mal humor, ou tes unha pequena gripe, empezas a albiscar así, afastado ao lonxe, xa parece que sabes. Bueno, todos os seres humanos, polo menos os normais, teñen un sitio que é casa. Por cuestións do mundo que vivimos, hai moita xente que é privilexiada e ten dous sitios que poden denominar casa. Xente, pois, que traballa nunha cidade, nesa cidade pois xa está moi cómoda, pero que non perdeu os vencellos, co sitio de onde procede, que vai as fines de semana, entón ten dúas comarcas, dúas bisbarras que pode considerar casa. E despois xa estamos os afortunados, os de Champions League. Os de Champions League temos 4 sitios que consideramos casa. Si algún leu a novela ou tedes a amabilidade de adquirila, veredes que vai dedicada in memoriam aos 4 avós e aos 8 bisavós. 8 por 2, 16. Os vascos, 8 apelidos vascos. Bueno, pois eu vou falar 16 apelidos do Deza. O 16. Entón, Lalín o Deza é casa. Ourense é unha cidade a cal eu cheguei con 7 anos. É unha cidade que xa sei que nestes momentos sae nos medios de comunicación polo que sae, en fin, unha charlotada, pero moitas veces non ten o recoñecemento que debía ter. Non é que sexa a terceira cidade de Galicia en número de habitantes, é o pulo industrial, tecnolóxico, de troula, de satisfacción gastronómica, xa que el falaba de satisfaccións gastronómicas. Estamos a falar dunha cidade onde o parque industrial máis grande de Galicia, máis antigo está aí, o polígono de San Cibrao. Estamos a falar do Parque Tecnolóxico de Galicia, no Concello de Pereiro de Guiar, que está aí, que son 3.500 persoas traballando en I+D. E cando digo I+D, digo Adolfo Domínguez, digo Carolina Herrera, digo Purificación García, digo Roberto Derino, e digo empresas como pode ser a única que temos de aceites Abril,
que está en Ourense, de bicicletas, de coches de competición de Fórmula 1. Realízanse as radiais para os neumáticos, eso fabricase en Ourense no Parque Tecnolóxico. Entón, é unha cidade que só sai nos medios de comunicación, pois eso, polas charlotadas, e que ten moita máis fortaleza do que podería parecer. Esa é casa tamén. A Limia, da cal falaba ahora Daniel, pois a Limia é casa, eu casei con a Limia, ali me casei, ali bautizaron os fillos, ali celebrei o 25 aniversario de boda, ali incluso colaboro co Diario da Limia, un diario digital que ten bastante, bueno, ten a súa importancia, e ali incluso teño casa, é dicir, tamén é casa. É unha terra durísima, é o celeiro de Galicia. Cando vos vades a unha panadería, vos dicen el pan es del país, ou o trigo é do país, o 99,9% ven todo da Limia. A xente é traballadora como a burras tordas, pero tamén se saben divertir. É dicir, non falamos só do entroido máis grande de toda Europa. Como lles quedaba curto, tuveron que inventar a festa do esquecemento para poderse disfrazar de romanos e de castrexos, porque senón, claro, podía lles dar un parrús. Entón, eso é casa. E Ribeira é casa tamén. Eu cheguei aquí fai máis de 35 anos. Sí, máis de 35 anos. Aquí temos casa. Nun primeiro momento, pois claro, era a hostelería. Eu teño que lembrarme de todas estas persoas, moitos que xa non están, pois, desde a Tasca do Ramón, Gonzalo na Parra, e despois na Esmorga, de Juan o Pescador, Dios mío, de Isauro no Penín, os meus... Anxo María, por Dios, o Vare Nostro, joder, hasta me emociono, co Vare Nostro, mira, Dios mío, que copas. Bueno, ahora na caseira. Entón me refiro a todo eso, pois as copas do Calexón, o Cactus, o a Vituluta, o que tú resentaches incluso Costa Oeste ali, todo eso, eu só podo falar maravillas da hostelería de Ribeira, e iso me deu pé a configurar persoas das cales agora xa son íntimos amigos. E entonces, pois a casa. Esos 4 lugares, esas 4 casas van a aparecer sempre na obra, sempre van a aparecer reflexadas na obra. Entonces, sí, efectivamente, pois esta é unha novela que é unha homenaxe aos contos das lareiras. Esos contos das lareiras onde eu ainda os vin, e que ademais viñan coroados. A casa do meu avó estaba xusto á ladeira do Monte Carlo. O Monte Carlo é unha das que une o sistema de Chantada con Lalín, na Pena de Francia, xusto na ladeira da Pena de Francia. A Pena de Francia é o cubio máis alto, son 914 metros, nos falta un metro por 915. Ali, nunha noite das que non chovera, era moi habitual, se saías ao corredor e a lúa estaba preciosa, ver recortado nas rochas, pois o xibetolo. Iso era habitual. E os contos das lareiras eran habituais. E os contos das lareiras tiñan medo, tiñan risa, tiñan sorrisa, e, home, medo claro que tiñan, tú non podías decir nada porque se non te collendo unha orella botache fora. Pero, bueno, procuraba refuxiarte no avó, na madriña, e despois xa era outra cosa. Isto trata de ser unha pequena homenaxe a esos contos das lareiras, efectivamente. A novela en sí, pois a novela en sí, digamos que se vai en dous espazos temporais completamente distintos. Un espazo temporal é un médico que é destinado á Guerra de Cuba. Entón, aí recoñezo que é máis seria e que a cuestión foi meditada e estudiada históricamente, é dicir, se eu falo de que houbo unha batalla nas colinas de San Juan, el que é catedrático de historia, pois me poderá decir que obviamente houbo a batalla das colinas de San Juan, pero algún aspecto incluso que pode chegar a ser como anecdótico, porque na historia non se sabe tanto, é dicir, por que unha artillería moi menor como era a española aguantou durante tantísimas horas os envites da artillería americana, tendo en conta que ademais os americanos tiñan o sol a favor. Pois simplemente por unha cosa como é a cordita. Os cañóns españois, que en realidad eran dous, porque o resto eran unhas ametralladoras bastante noxentas,
disparaban a pólvora sen fume. Os estadounidenses disparaban pólvora con fume, entón os españoles disparaban ao plato, os esnaquizaron. De feito, o Congreso dos Estados Unidos prohibiu a raíz desa batalla o emprego da pólvora con fume pola escabechina que as tropas españolas fixeran na batalla das colinas de San Juan. É dicir, todo eso sí está documentado, eso sí está estudiado e é unha parte un pouco máis seria. Incluso cando se fala, está en Cuba e regresa a Galicia. Por exemplo, pois, de que se fala de crear un hospital, pois sí, si se dice onde estaba o hospital, que o rexía, tamén se salientan ás veces cousas, xa o dixen nunha ocasión, as guerras son un desastre, pero ás veces das guerras aparece alguna cosa, como por exemplo, aquí, sobre todo, foi os hospitais. O hospital que se crea en Ourense, o hospital que se crea en Santiago, creo que o primeiro de Vigo tamén, ven con unha arquitectura completamente distinta. Hai que facer hospitais con xardíns, hai moito ferido, moita cicatriz, hai que poñer o ferido ao sol. Deixa de ser aqueles dispensarios que estaban, indudablemente as habitacións ainda iban ser de 10 ou de 12 persoas, pero se comeza a falar dunha higiene. Porque a falta de higiene, hasta Ramón y Cajal, que estaba destinado en Cuba, foi un dos persoeiros que máis teceu nese asunto, causou tantos mortos como as balas estadounidenses. Tantos mortos. A ver, a guerra de Cuba non é agora cuestión de entrar. A guerra de Cuba estaba perdida de antemán, desde o punto de vista que os españois só mantiñan determinadas cidades. Logo, a política fora de reconcentración que trataron de facer foi unha salvaxada, eran campos de exterminio e entón, o nativo de Cuba valeu a máis españois que todos os americanos xuntos. Pero despois dos cubanos, a principal causa de morte é a falta de higiene e o ter uns servicios médicos simplemente deplorables e noxentos. Entón, eso sí aparece como contexto, indudablemente. Porque de Cuba vai vir o mal. O médico, ao acabar a guerra, volve. Aí empeza a parte máis irónica da novela, porque a súa descendencia vai descubrir, curiosamente, abrallados, obviamente, de que eles teñen sangre directa do demo, pero directa, por línea recta. Aquí non andamos con quebrados. Entón, claro, hai que facer algo. Entón empezan a aparecer os esconxuros, empeza a aparecer o humor, empeza a aparecer, en realidad, a eterna batalla de sempre do ben e do mal. A eterna batalla do ben e do mal. Iso é o que aparece. A novela, eu penso que é fácil de ler e que, ao mesmo tempo, vai provocar un sorriso. Eu sei que hai persoas que queren literatura moi lenta, literatura sobre todo moi descriptiva, literatura onde eu, para decir como esta sala, teña que empregar 50 páxinas. Ten un mérito increíble poder, e non aburrir a unha persoa. Chamádeme abogado de Se breve lle agradarás. Se o podo definir en media páxina, é un éxito. O que quero é que a acción non aburra. Teño que dar a pincelada, pero non vou estar aburrindo ao lector facendo unha descripción eterna das cousas. Como curiosidades, quizás, da novela, hai unha que teño que dicir sempre, porque si a colledes diredes este meteu a pata. Poño Camagüey con N, non Camagüey, eu xa sei que é Camagüey. Pero precisamente porque de Cuba, na miña familia, veo un reloj moi antigo, que a primeira limpeza era dun reloxero de Lalín e puña ano de 1785, e leva a primeira limpeza, ven de Cuba, e entón, eso si o dábamos leído ben. O que non dábamos leído moi ben era o reloxero de Cuba que o vendera, e o único que leímos perfectamente era Camagüey, viña con N, non viña tal. Entón, bueno, pois como unha especie de chiscadera familiar, pois lle o Camagüey con N quedou. Tamén advertirvos, xa o dixen tamén noutra ocasión, eu non son malo, son golfo.
A primeira páxina puxena durísima, non me lle puxen un só punto de aparte. Porque a min hai algo que me horroriza, que é que me deixen unha novela na páxina 20. Dixen, o que pase da primeira páxina acaba, de eso está claro. Entonces a primeira páxina, bueno, eu recoñezo que se fose lector diría, aquí falta algún punto de aparte. Bueno, pois non falta ningún punto de aparte, porque foi a conciencia e a mala gaita. A portada, sí, tamén decir, como curiosidade, eu quería poñer unha balanza onde estuvera o ben ou o mal, e o meu editor, pois mira, dixo, ven con, creina por inteligencia artificial. Bueno, eu a inteligencia artificial teñolle moito medo, pero creo que é unha cousa que ven para quedar. Terá cousas boas, terá cousas malas, como todo na vida. Da pluma de ganso estilográfica habería algún que berraría, que diría que a pluma estilográfica debe ser malísima. Entonces, home, depende, se ya metes alguén nun ollo mala. Será cuestión de saber empregar as tecnoloxías, será cuestión de saber facer as cousas. Entón, eu tampouco quero ser moi pesado, aquí se trata dunha xuntanza sobre todo de xente moi coñecida e amigas, por lo tanto, pois espero que vos guste lela como a mí me gustou escribila. E eu xa sei que estes actos rematan sempre dicindo que se alguén quere preguntar, por Dios, tanto a él como a mí, ou a él, que escapou aí moi tal, pero pode pasar aquí a primeira fila. Muy bien. Vale, moitas gracias.